¿Sabía usted que el CEIP Mestre Vide de Aslagoas cuenta con alumnos de hasta 11 nacionalidades distintas? ¿Sabía usted que los alumnos foráneos se han triplicado en las aulas de la provincia en la última década? ¿Hemos dejado solos a los profesores en esta tremenda labor de integración? ¿Cómo es posible que las oposiciones a docente sigan el esquema de hace 30 años cuando se enfrentan a una realidad sociológica totalmente distinta? ¿Sabía que el Papa abraza hoy a los migrantes en Canarias mientras en la otra punta de Europa, en Belfast, queman sus casas? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan Portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2614 de En Portada, un espacio que aborda la actualidad ourensana de España y del mundo bajo la mirada de nuestros contertulios. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de la región, cuyo titular principal dice así: las aulas de primaria de Ourense tendrán 2.000 alumnos menos en 2030. Las proyecciones demográficas adelantan el cierre de un centenar de ellas en la provincia porque la llegada de inmigrantes no es suficiente para equilibrar la caída de la natalidad. Otro titular alerta del regreso del calor a Ourense con hasta 10 grados de subida en las temperaturas. Ojo, porque los termómetros empezarán a subir hoy y alcanzarán desde el viernes picos de 37 grados. Sin embargo, otra noticia señala que la ciudad está a la cola de España en espacios arbolados. Un informe de la Politécnica de Madrid la sitúa como la peor en cobertura vegetal de las 10 urbes analizadas. Además, México y Sudáfrica estrenan hoy el Mundial de Fútbol y el Papa cierra su viaje español en Canarias con el foco en la migración. Para analizar este y otros asuntos contamos hoy en nuestro programa con el deán de la Catedral y responsable de Cáritas Ourense, José Ángel Feijó Mirón. Benvido, José Ángel. Moi bons días. Tamén contamos cun dos analistas habituais, esvoceiro do Concello de Ourense, Antonio Troitiño. Benvido, Antonio. Moi bo día, gracias. E por último contamos co presidente da Asociación Agromadas, Manuel Herminio Iglesias. Benvido, Manuel. Hola, bo día. Sin más demora, arrancamos con el primer tema del día. Dejan atrás las bombas de Ucrania, los talibanes de Afganistán o los apagones de Cuba. Hasta 11 nacionalidades conforman el friso multicolor de los alumnos matriculados en el CEIP Mestre Vide de Aslagoas. Los escolares foráneos se han triplicado en la última década en las aulas de primaria de la provincia al pasar de 429 a 1.281 solo en primaria. Es una tendencia que crece, aunque no sea suficiente para equilibrar el desplome de la natalidad. Pero más allá de la cuestión demográfica, el principal reto que se plantea aquí es el de la integración. ¿Cómo adaptamos a miles de alumnos de otras culturas, algunos sin saber el idioma, otros en situaciones de exclusión, a veces ni siquiera sin interés por aprender? ¿Hemos dejado solo a los profesores en esta tarea? ¿Cómo es posible que los docentes actuales vayan a someterse en unos días a oposiciones memorísticas como hace 30 años cuando se enfrentan a una realidad sociológica muy distinta? Estas son las preguntas que planteamos hoy a nuestros contertulios en un momento trascendental del viaje del Papa en España, en Canarias, precisamente con el foco en la integración. Al otro lado del mapa, en Belfast, disturbios generalizados de grupos
organizados que queman coches y casas de migrantes. Así está la situación, José Ángel. Empezando por el tema que comentamos, pues, de tantos alumnos de tantas nacionalidades en nuestras aulas, ¿no? Pues hay una parte positiva que es realmente cuando desciende la población, pues una manera de alguna manera de mantener la población y de mantener pues personas para que podamos mantener nuestra sociedad es acoger a personas de otros lugares. El tema de la integración, yo creo que ya poco a poco socialmente lo vamos viendo de modo, bueno, pues más normal, más normalizado, ¿no? Aquel temor de que vienen de fuera a quitarnos, a que nosotros no tengamos derechos, que los tengan ellos, yo creo que poco a poco ha ido pasando. Una lección estos días nos la está dando el Santo Padre, ¿no? De modo muy explícito, va a ser hoy en Canarias, y yo creo que a nuestra sociedad orensana le viene bien. Realmente uno de los graves problemas de la integración está en la lengua. Chavales que tengan que ir a una escuela en donde evidentemente no saben de momento el español ni el gallego, pues la integración resulta realmente compleja, ¿no? Yo en parte me alegro que sea en primaria. ¿Por qué? Porque los niños evidentemente, bueno, pues son más dúctiles a la hora de aprender cualquier lengua, ¿no? Pero creo que sí, en ese ámbito de la integración hay que hacer un esfuerzo por el tema lingüístico, sobre todo para los más jóvenes. Es distinto matricular a un niño en primaria que a un muchacho ya que viene directamente y se matricula en bachillerato sin saber español o gallego, ¿no? Eso resulta de muy complicada integración. Y a lo mejor hay que reforzar en algunos lugares, no sé, hay que poner medidas, ¿no? Reforzar en algunos colegios, pues, bueno, pues esas clases para aprender una determinada lengua, ¿no? Luego, evidentemente, otro problema en la integración va a estar en el ámbito laboral, ¿no? Ahora, con esta regularización extraordinaria, pues eso se puede arreglar un poco, pero va a seguir siendo un gran problema. Yo, de todos modos, yo sí rompo una lanza en favor de la integración de personas de distintas nacionalidades. Aquí también es verdad que la mayoría de las personas que vienen de fuera son personas de Hispanoamérica, y ahí tenemos muchos elementos en común, pero uno de ellos es la lengua y también una cultura común a la que hacía referencia también el Santo Padre en el discurso en el Congreso de los Diputados, ¿no? Es decir, tenemos una base común de valores que hace que sea mucho más fácil la integración. Y a todos estos que vienen de otros países, realmente con situaciones muy complejas, pues yo creo que hay que buscar los medios y favorecerlo, empezando por yo creo que la integración básica es la lengua, ¿no? Mientras no seamos capaces de comunicarnos, es muy difícil poder integrarse. Troitiño. A mí paréceme unha experiencia tan absolutamente enriquecedora que creo que estamos diante dunha xeración fantástica, que vai ter unhas oportunidades completamente distintas. Eu estaba pensando, a primeira vez que tive en contacto con alguén de outra nacionalidade no ámbito académico foi facendo a carreira que apareceran dous alumnos de Brasil que viñan a facer ingeniería agrícola a España, e aquilo era casi unha atracción, non? Entre que eran morenochos, eran pelo largo e tal, e agora ver como con naturalidade un rapaz de 5 ou 7 anos fala con un ruso, fala con un peruano, ten a un afgano ao lado, e poder enriquecerse, eu creo que a grandeza vai radicar moito na capacidade do profesorado para transmitir que esa pluralidade é enriquecedora, e creo que tamén na actitude dos pais, que espero que sexa, que non sempre seguramente, é moi aberta e moi acolledora, moi de que esa pluralidade o que vai facer é enriquecer con seguridade. Seguramente, coincidindo con José Ángel, seguramente o que vai ser preciso é que haxa algúns profesores de apoio, de reforzo, para colaborar nesa integración. Pero esa visión global, esa multiculturalidade, esa tolerancia e eses alumnos, fíxate, eu creo que o que máis van necesitar, ademais do apoio idiomático, é afecto. É dicir, sentir que están nun espacio onde son queridos, onde son integrados, e probablemente
non sei se ese abrazo físico, pero ese abrazo de afecto lles vai axudar a entender aqueles vocablos que non comprendan a través do oído. A mí parece que é unha oportunidade fantástica. E si lamento que os cambios nas institucións sexan tan lentos, que non sexamos nunca capaces, xa non sei se ir diante, pero por lo menos ir ao par do que está a suceder. Enlaza, por exemplo, isto, cas probas de selectividade, bueno, agora de Pau, que se están a facer estes días, como é posible, como, é dicir, é absolutamente inverosímil que un alumno que se ten que examinar de dibuixo, digo historia, digo que sexa, se poda enfrentar a un exame que ten erros. Moito máis alá da cuestión da puntuación que poda obter, de que lle fastidie ou non o currículum académico, que non é pouco, é dicir, é gravísimo, pero é que moral lle estamos trasladando a un alumno? Estámoslo examinando de coñecementos e o profesor que ten que trasladarlle e afianzarlle eses coñecementos estálle poñendo un exame que está mal planteado. É dicir, con que moralidade un crego se senta no confesionario e coñece o veciño do lado da súa condición de ruín, dito con respeto e dun modo gráfico por encontrarse aquí o de anda catedral connosco. É dicir, eso derrumba total e absolutamente a confianza nas institucións, a confianza no sistema. Eso non pode suceder nunca de ninguna maneira. E ese examen ten que ser realizado con carácter previo por 5 profesores de dibuixo. Non pode ser que chegue e ten que ser realizado igualmente por 5 profesores de historia, que teñen que evidenciar que hai dificultades. En fin, a mí parece imposible siquiera que eso suceda. Bueno, enlazando un pouco os dous temas e deixando aí que seguramente ocupa moito espacio. Manuel. Bueno, vamos a ver, eran moitas cousas, entonces vou un pouco desvillarme. Despois da visita do Papa a España, en este caso, a Barcelona, a Madrid, etcétera, creo que para moitos os que estamos no mundo, venos un chute de humanidade, sobre todo de humanidade. Vamos sin entrar na cuestión estrictamente religiosa, pero un chute de humanidade poñendo enfrente, sobre todo en Occidente, que é onde estamos, un problema que é a emigración. A emigración que necesitamos, pero que parece que nos molesta, e donde se abre tamén unha contrariedade moi fuerte. Muchísima xente que se proclaman realmente cristianos son os que están rexeitando realmente, por outra parte, digamos, a incorporación de emigrantes, o trato, etcétera, etcétera. Vémolo agora nos pactos políticos, incluso nunha zona de España que é máis deshabitada, que Extremadura, donde se están poñendo miles de trabas para que veñan para os emigrantes. Problemas inexistentes. Entonces, a min isto lévame a unha reflexión que é a seguinte. O mundo non se fixo cunha raza única. O mundo fíxose entre a relación, entre o comercio, entre as diferentes razas que se foron cruzando. O sea, a min esta xente que hoxe aparecen no noso estado, en Belfast agora, poñedes como exemplo, que eles tamén foron emigrantes. En Belfast, todo que Irlanda foron os que foron para Estados Unidos, donde manda un presidente que é un bárbaro, que o seu avó era emigrante, e que ele agora rechaza os emigrantes e os trata. Cando eles chegaron e invadiron un país, se cargaron as tribus que había anteriores ali e acabouse. E eles son os que poñen orden no mundo mundial, non? Neste mundo que perdeu xa un montón de principios que marcharon por o inodoro todos, non? Porque xa neste momento todos os principios que saliron da Segunda Guerra Mundial foron ao tacho. Caeron ao tacho, xe todo o mundo invade. Outro día Marruecos se cargou a un dos dirigentes do Frente Polisario porque como xa fai o Trump, como xa o fai o Netanyahu, xa fai todo o mundo, pois que máis dá, me cargo outro que non importa nada, non? Entón eu iría contra ese discurso
ese discurso que pensa que no mundo hai unha única raza, a raza española, como decían no franquismo, somos la raza. Non, somos unha mezcla de cousas que foron sucedendo e que van a seguir sucedendo. Hoxe montadas no autobús en Ourense e vedes que hai cantidad de xente que son, sobre todo, máis abundas son latinoamericanos. Chamolle latinoamericanos dos países de América Central e América do Sur, non. Entón, que sucede? A min pareceme que a emigración enriquece, que non ven a quitar nada malo, e sobre todo cando se precisa, cando a natalidade aquí se fixo marcha por outros parámetros, hoxe as mulleres dicen que non queren ter familia hasta que teñen un empleo fixo, estable, para manter certo grado de independencia, etc. Por lo tanto, eu parto de que a emigración é un elemento que enriquece, que neste momento coincide que a necesitamos, que en Galicia tamén fomos emigrantes, e que a xente que, eu só pediría que a xente que ven, veña co ánimo de integrarse, porque non pensemos nunha cousa, en España hai colectivos que non queren integrarse, algúns colectivos que lle costa muchísimo querer integrarse, pensemos nos de raza gitana, que lle costa muchísimo querer integrarse. Non o queren ceder así facilmente, non. Sempre que veña con ese ánimo integrador, eu solamente pediría que o goberno, aparte de facer estas regularizacións, poña medios ou busque fórmulas para que a integración sea efectiva e non cree problemas nun futuro máis adiante, creando guetos ou etcétera, cuestións desas, como falaban outro día do Raval en Barcelona, etcétera, non. E pareceme que é moi positivo e que esa reflexión debía levar a moita xente que se proclaman cristianos de alta fe e costa estas cousas e que realmente están rechazando a outra parte. Sí, eu penso que o discurso da integración e da humanidade un pouco na línea do que vos decides, creo que é algo que parece obvio, non? Este discurso xenófobo de rechazar a calquera por razóns de credo, religión, de raza, tal, é un pouco absurdo, non sei só. O que pasa é que ás veces el río revolto ganancia de pescadores, entonces cando hai problemas sociais, bueno, pues sempre se busca un chivo expiatorio e ás veces ponse señálase sempre os distintos e os diferentes, pero creo que eso a calquera que teña un mínimo de humanidade, o que tú comentabas, Ana Manuel, pues analizar a nosa historia, o que comentabas ti da riqueza de Antonio de estudiar con xente de outros países. En Europa estamos lo faendo, o proxecto este, o Erasmus tal, pois andan os rapaces de un país para outro porque eso enriquece, porque eso realmente é unha riqueza, clarísimamente, non? Despois xa está o tema da integración, claro, si, que entendemos por integración? Cando empezamos a decir, no, integración é que veñan e que pensen e vivan e fagan exactamente igual que a nós. Bueno, pois ao mellor nós tamén temos que cambiar algo, probablemente, ao mellor algunhas das nosas costumbres ou de algunhas das nosas cousas, pois son perfectamente cambiables e non pasa nada, non? Entonces, quizá, eu faría fincapé neso, nalgo que tú dixeches antes que me parece moi bonito, que é esa acollida afectuosa aos demais, non? Non somente solucionar unha serie de cuestións materiais, que sí son necesarias de solucionar, non? Pero esa cercanía humana, non? É algo moi importante. Tamén é certo, en eso, tamén eu diría que temos que ter un orgullo sano, En Ourense, eso, en xeral, a xente sínteo, Moita xente, eu vexo por Cáritas, moitísima xente que chega onda nós, ás veces con moitas dificultades, porque non nos olvidemos que a maioría dos que abandonan a súa casa, o seu país, fano porque ali non se pode vivir, ou se vive en condicións infrahumanas. Entón, moitísima desa xente sí que se sinte moi acollida, humanamente. Despois, ás veces, pois eso, veñen a solucionar os problemas concretos, non? Pero ese afecto na sociedade orensana, en xeral, sí que o hai, E iso sí que tamén a xente o di, e é unha das cousas das que tamén sentirnos, sentir un sano orgullo e seguilo fomentando, non? Que todavía conservamos esa acollida dos que veñen de fora, dos que traen problemas, dos que pasan dificultad. Entón, eso penso que é unha cousa moi bonita. Hoxe un profesor pode terlle que dar clase a un rapaz co síndrome X, creo que hai ata 16 protocolos na Xunta,
pode terlle que dar na mesma clase, nunca mellor dito, a outro rapaz recén chegado de Caracas ou de Ucrania, un coñece o idioma pero ten outro tipo de costumbres, outro non sabe nin papa de español, e tenlle que dar tamén clase a un chaval de Marcelo Macías cuxos pais creen que o profe lle ten manía, non? Entonces, somos conscientes do papel que ten hoxe o docente neste momento, nesa situación? Porque unha cousa son os discursos e outra cousa é a realidade. Creo que os docentes, primeiro, non temos, porque eu tamén son docente, ás veces os recursos para enfrentarnos con todo ese tipo de complexidades que se nos presentan diante. É un tinglao tremendo. Exactamente, temos que saber lidiar con todo tipo de complexidades e iso necesariamente ten que ser así. É dicir, ese é o problema da inclusión nas aulas, é un problema moi discutido. De feito, moitos pais e rapaces a veces con síndrome de Down ou con outro tipo de síndrome prefieren non incluílos na clase cos mesmos nenos. Ter que faer un diseño curricular para cada un distinto é realmente complexo. Entonces, creo que a inclusión ahora mismo no ámbito escolar está plantexando moitísimos problemas, porque pretenden que os profesores, que os docentes, sexan desde psicólogos, por outra parte, ser expertos na súa materia, ter un montón de cousas. E iso resulta moi, moi complexo. Despois xa está, como decía, o tema da lingua, pois ás veces, sobre todo xa en determinados cursos máis elevados, en donde un non se ten que dar unha serie de contidos, pois ao mellor o da lengua hai que facer, bueno, pois unha especie de previo, non? Pois de alguna maneira axudarlles para que o tema idiomático non se convirta nunha barreira. E despois xa por outro lado, o profesorado está como moi deixado, é dicir, por que? Os que estamos aquí xa temos unha edad. Cando nos íbamos ao colexio, o profesor tiña unha certa autoridade. Hoxe o profesor perdeu toda a autoridade. Eu veño de facer fai, 20 minutos, todo un informe, porque un rapaz que suspendeu durante todo o curso, resulta que a nai non está conforme ca nota que lle puxeron, entón temos que elaborar todo un informe, tendo en conta o diseño curricular que se lle fixo, as motivacións, as tal. Dices, bueno, quen ten que traballar máis, o alumno ou o profesor? Entón, eu penso, aquí rompería unha lanza a favor dos profesores, a favor dos docentes que perderon a autoridade, teñen que enfrentarse con situacións pas que eles non están preparados realmente, e despois xa que se plantexan uns diseños maravillosos, unhas programacións maravillosas que son moi pouco realistas. Antonio. Bueno, a mí resulta difícil abordar este tema desde fora, entre comillas, non? Eu non teño recetas para ver como habría que facelo, pero ocúrrese desde a racionalidade que cando nos encontramos con alumnos ou ben con necesidades especiales ou co tema da inmigración, que parece que é o que máis nos ocupa, eu creo que deben compartir coa generalidade a maior parte da formación, porque o xeito de integrarse é estar todos xuntos. Pero creo, sin embargo, que teñen que ter un tratamento específico tamén, por exemplo, reforzo idiomático, etc., para poder incorporarse con naturalidade. De outro xeito, un profesor único para 18 situacións distintas vai se ver imposibilitado para desenvoltalas. E eu creo que aí é onde hai que modificar os diseños que ahora mesmo siguen sendo, como decíamos, os de hai moitos anos. E hai unha cuestión na que eu quero facer un fincapé especial e era no que acababas de comentar da autoridade dos profesores. Bueno. Eu asisto con auténtico pavor no ámbito social en xeral e no educativo en particular a ver como a autoritas non existe nin na policía, nin na función pública, nin no profesorado. É dicir, un profesor, mentras imparte clase, é o responsable de todo o que sucede na clase, pero tamén da orde.
e, dende logo, se hai algo que cuestionar, dice o profesor, cuestiónase por as vías procedimentales establecidas. E se un profesor fai abuso da súa autoridade, como un policía debe recibir un castigo exemplar. Debe ser apartado de dar clase, etcétera, etcétera. Pero, mentras tanto, mentras isto non sucede, cando un profesor di silencio, non pode haber ningún monicrenque, non pode haber ningún monigato que este ali vulnerando permanentemente o dereito dos demais a aprender e humillando a un profesor. E isto sucede, e sucede co aplauso parcial da sociedade, e sucede co entusiasmo de moitos pais que reclaman que, diante dunha situación deste tipo, o seu fillo ten direito a. Eu formei parte dos pais que tiñan alumnos nun centro, reuníme algunha vez con un profesor, recordo explícitamente, co que non estábamos de acordo cos seus métodos de ensino, pero con naturalidade nos sentamos con ele e dixemos, mira, isto que dis, eu soy el puto sheriff, as expresións que no miño caso non son acaídas e demais, pero non minamos a autoridade dese profesor, falábamos co centro, etc. Eu creo que isto é o camiño. Unha vez eu recordo que, criticando a figura dun político que a todos nos pode vir á cabeza, decíalle a un médico, pois no voso colectivo votástelle bastantes, votándolle en cara un pouco de broma, e dixo, mira, no mundo un 5% aproximadamente de personas temos algún síndrome psiquiátrico máis ou menos agudo. Dixo, e iso pasa cos médicos, cos carpinteiros, cos albanéis, cos pastores de ovellas, iso dáse en todos os colectivos. E é seguro que no colectivo académico hai profesores con conductas bochornosas, pero o 90 e tantos % son exemplares no desempeño da súa función, igual que un policía. É dicir, e agora parece que a modernidade, é dicir, este discurso eu creo que é catalogado de un teo de direitas e retrógrado. E non me considero ninguna das dúas cousas, que teño acreditada a miña militancia e creo que me comportei sempre con respeto, etc. Pero unha sociedade ten que ter unhas normas que ten que respetar e que nos conculca, debe pagar gravemente e se autoritas, moitísimo máis. Manuel. Bueno, é que xa daremos un espacio xa reducido. Eu creo que nos países onde funciona a lei do péndulo suele pasarse dun extremo ao outro. Que sucedeu? Que partíamos nos anos da transición política ou anteriores dunha época no que o profesor si era autoridade, pero tamén a veces tiña verdadeiros sesgos de barbaridade, de la letra con sangre entra. Non sei se se acorda, ese refrán funciona, non? Eu pasei por esa escuela onde tamén pegaban esas lambetadas e gordas, non? Entón, que sucede? Que parece que se pasou dun extremo do péndulo ao outro extremo, é dicir, todos estamos ao mesmo nivel. Non. Eu creo que na aula non vou falar do juez peinado que mandou poñer unha tarima, pero o profesor está no seu punto, nun punto elevado, e como dixo antes, bueno, comentastes aquí, é o responsable, é o que transmite non solamente uns coñecementos, sino tamén unha forma de entender a vida, unha forma de ver, digamos que era un pouco como unha persona a imitar. E iso me dá a sensación, ou dá má sensación, mellor dito, de que se está perdendo, de que non é unha persona a imitar, de que non é unha persona que marca unha tendencia que vai máis alá incluso do que se dice na aula. Do que se dice na aula. E isto é extrapolable tamén para os gregos e para todo o mundo, non? Esa persona que transmite esa confianza, que sabes que che vai dicir unha cosa que é prudente, pero tamén que é autoridade, eso funciona. Que pasa? Que cando nos pasamos dun lado ao outro co péndulo, pois pasamos dun todo a nada e moita xente que hai hoxe, da miña edad, pois sí que botamos de menos ese punto de autoridade. E a veces os pais temos un comportamento, ou teñen un comportamento de excesivo proteccionismo, non? E que a veces, eu creo que a transición dunha persona humana para enfrentarse aos problemas da vida e tamén enfrentarse aos problemas que vai tendo e non sendo eternamente protegido.
E eu diría que tamén hai un excesivo de proteccionismo neste momento. Entonces, unha pérdida de autoridade e un excesivo de proteccionismo. A lei do péndulo non funciona ben sempre. Mellor é manter unha relación equilibrada. Xa quedan poucos segundos, quería pedirvos unha pequena reflexión sobre a presenza do Papa en España. Ti en particular, José Ángel, estuveche en Madrid, vivíchelo en vivo e en directo. Eu veño de Madrid a participar nos actos que tiveron ali. Eu diría, por un lado, pos crentes, evidentemente, un chute de adrenalina, digamos, pero despois xa escoitar os discursos realmente son discursos de unha humanidade e de defender uns valores humanos que creo que nos fan moita falta. Unha das cousas que se nota que participando nestes actos non só a euforia dos que participan, senón pois esa humanidade de estar cerca dos demais, de vivir as cousas con tranquilidade, de non estar continuamente enfadados. Ves, en todas estas grandes manifestacións como houve en Madrid non hai problema ningún, os rapaces axudanse uns aos outros, a mesma autoridade que comentaba de Santos, a policía. Eu vin como no Paseo do Prado, cando íbamos xa a deixar a misa, aplaudían ya a policía, que nos poñían en cada un no seu sitio. E creo que nos fai falta esa serenidade, esa humanidade, esa concordia, esa afabilidade que nos está aportando o Santo Padre na súa maneira de actuar e nos seus discursos. Froitiño. Máis alá do contido religioso, que pode afectar de modo distinto según os credos de cada quen, creo que é unha figura que na súa conducta social é irreprochable. Eu creo que os referentes morales para unha sociedade son sempre positivos. Eu creo que este Papa especialmente o Papa Francisco e este Papa, eu creo que están poñendo a Iglesia nunha situación de moita maior proximidade, unha Iglesia que parece máis facilmente entendible e, repito, máis alá do aspecto cristiano, eu creo que hai que poñer en valor os referentes morales, que todos os que participen na sociedade son positivos. Bueno, o Papa trouxe un chute de humanidade, pero tamén debo decir unha cosa, que a Iglesia actual, que ten que poñerse aos tempos actuales, ten que intentar algunhas cuestións afrontalas, porque non solamente que nos quedemos solamente cas imaxes de masificación de xente aplaudindo e que é moi contenta, etcétera, etcétera, sino que a realidade da Iglesia de base a veces é outra e que ten que poñerse, actualizarse aos tempos, para non entrar en detalles, nos que vivimos. Bueno, con este melón que abre Manuel Herminio e que deixamos para outro programa, pechamos hoxe en Portada. Por suposto, poden seguir os últimos días, as últimas horas do viaxe do Santo Padre no noso país na web de la región.es. Non esquezan que xa empeza a quentar motores o Rally de Ourense a partir de hoxe. Teñen que estar informados ao minuto, ao segundo, no que ocorre nesa grandísima proba na región.es. Agardolles aquí mañán ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.